Boas tardes e benvidos ao noso programa. Sí, hoxe no noso programa falaremos dunha das moitas tradicións da nosa terra. Non é unha comida, non é unha festa, non é a música, é un deporte. Así é, estamos na estrada, nas instalacións do Colexio Nosa Señora de Lourdes. E hoxe levaremos aos nosos espectadores o mundo da petanca. E que mellor xeito é de comezar que coñecendo os fundamentos deste fascinante xogo. Para aqueles que non están familiarizados ca petanca, imos dar unha breve explicación. É un xogo tradicionalmente xogado en exteriores, que require habilidade e precisión. Exacto, cada equipo ten bolas de metal que se lanzan cara a un obxectivo, chamado boliche. O obxectivo é aproximarse o máximo posible ao boliche para gañar puntos. Pero non pensemos que é tan sinxelo. Hai moitas regras e estrategias que os xogadores deben ter en conta. Por suposto, por exemplo, a maneira de lanzar a bola, a forza empregada e a táctica de xogo son cruciais para o éxito. E para dar fe deste feito, falaremos agora cun xogador experimentado. É interesante escoitar como a petanca está entrelazada co noso patrimonio cultural. Boas, hoxe estamos con Brais, alumno de segundo que nos vai facer unha demostración sobre a petanca. Brais, para ti que significa a petanca? Para mí a petanca é máis que un xogo, é un método de divertirse que é importante para a nosa cultura que non se pode olvidar. Moitas gracias, Brais. A xeito de resumo, podemos dicir que a petanca é moito máis ca un simple xogo. É unha parte valiosa da nosa identidade e da nosa tradición deportiva. É un bo pretexto para pasar un tempo entretido e co seu punto de emoción. É un bo pretexto para pasar un tempo entretido e co seu punto de emoción. Animamos a todos os nosos espectadores a probar algo novo e vivir esta tradición na estrada en toda Galicia. Grazas por acompañarnos hoxe. Ata a próxima. Ata logo. Ola a todos, como estades? Ben, non fai falta como digades, xa o sei, que estades como a min, atrapados nesta interminable partida de ping-pong, onde somos a pelota que vai dun lado para outro, andamos polo chan e a veces tocamos o teito. Isto é a eso, onde os altos e baixos son tan frecuentes como os cambios de humor dun adolescente. Contovos algo sobre a miña vida na ESO. Todos os días, un día pola mañán, de luns a venres, soa a miña alarma do despertador, o do móvil, ou alguén na porta. Normalmente é un inferno levantarme da cama, porque é como se tivese un imán que me baixa hacia baixo da cama. É máis complicado que facer exercicios de matemáticas. Bueno, aí pasei. Os exercicios de matemáticas xa son de por sí bastante complicados, pero aí vou, pasando os seguintes niveis, o desayuno, o autobús e moitas cousas máis. Na clase, a loita continúa. Eu penso que os profesores son meigos. Tienen ese superpoder de que cando eu penso noutra cousa en medio de clase, xa me din: "Hola, onde estás?" Te rechamando a Zoe. E, claro, eu que estaba pensando no espazo, nas estrelas, doume conta de que debería de estar pensando na gramática, na trigonometría e noutras cousas. Pero non todo é malo na ESO. A veces no inferno hai caloriño. Hai momentos para rir da amistade e descubrimento. O dito ao comenzo, que imos como nunha montaña rusa de emocións. Somos un ser que ao final do día volvese máis forte, máis sabio e a veces máis cachas grazas á supermochila que levamos. Tamén hai momentos para a sorpresa, como cando alguén pon unha proba sorpresa un venres, nin nada máis, nin nada menos que un venres. Quen inventou as probas sorpresas? Porque tamén hai que ser ruíns. Xa me gustaría ter unhas palabras con esa persoa, pero fallaría na hora de argumentar, xa que xa sabes, estudiar para o test.
escola é ese lugar onde damos as cousas importantes que nos fan pensar que non estamos dando as cousas importantes. Porque, por exemplo, na clase de matemáticas, de que nos vai servir dar a área dun trapecio? É porque eu, nos meus 12 anos de vida, non as necesitei para nada. En resumo, a ESO é a nosa ESO. Hai que subila e hai que baixala. Verdar un pouco, ao final todo pasa, e tan felices. Moralexa, colle a túa mochila, pon o teu mellor sonriso, ese que di non sei que estou facendo, pero intento, e a por ese cumio de coñecemento de moitas cousas, pero sobre todo dun mesmo. Ale hop, que xa falta menos. Unha estrela no vento é un libro escrito por Leicia Costas, unha recoñecida autora galega. Foi publicado nos anos 2000 por a editorial Xerais e conta as vivencias dun estudante vigués dun instituto de Vigo. O libro conta a historia de Miguel Foz, un rapaz de 17 anos. A súa vida comeza a cambiar rapidamente cando descobre a infidelidade do seu pai, preocúpase por a súa irmá e máis a súa nai e odia a súa profesora de lingua. Tras o falecemento dos seus tíos, ten que aprender a convivir co seu primo Abel, un rapaz que padece dunha minusvalía. Farto de todo, recibe unha paliza e, mentre se recupera, os seus amigos da lagoa planean a venganza. Miguel debe encontrar a forza en Abel e en Reina, unha rapaza xitana que vende flores. Grazas a eles, debe aprender a ver o mundo dunha maneira diferente. Leicia Costas, a autora, naceu no ano 1979, en Vigo. Dende pequena, gustalle a lectura e, aínda que estudou Dereito e exerceu como avogada, agora dedícase a tempo completo á escritura. Gañou varios galardóns e escribiu dúcias de libros. Recomendo este libro porque nel ocorren moitas cousas a un ritmo vertixinoso. Hai amor, desamor, valentía, diálogos ocurrentes e un final inesperado que te fai pensar moito. É tamén un dos poucos libros nos que aparece alguén da etnia xitana e iso chamoume moito a atención. Agora que se acerca o verán, Unha estrela no vento é un libro perfecto para ler nunha tarde dun tirón. Gustaravos. Chamádeme Sinbad é un libro escrito por Francisco Castro, un recoñecido escritor galego. Foi publicado no 2009. Esta obra retrata a vida dun neno chamado Paulo que narra a súa historia co seu avó con Alzheimer. O neno chamado Paulo, máis coñecido como Sinbad o mariñeiro, ten un avó que sofre Alzheimer e di que o mundo está rodeado de piratas. Un día, os pais del deciden mandar o avó a unha residencia, pero el escápase e vai deixando cartas para Sinbad con pistas para atopalo. Nunha carta recibiu unha chave con unha indicación. Era unha foto dunha taberna. El investigaba na habitación do seu avó e atopou as indicacións. Tamén atopou que tiña un irmán chamado Bernandiño. Despois de moito investigar, descúbrese que o avó se escapou porque non se quería separar do seu neto. Francisco Castro naceu en 1966 en Vigo. Ademais de escritor, foi director xeral da editorial Galaxia. Desde moi xoven estaba interesado polo desarrollo de proxectos culturais de todo tipo, tanto a niveis educativos como de promoción da lectura. Desde 2003 imparte talleres literarios para todos os públicos. O seu libro máis famoso é este, co que recibiu varios galardóns. Recomendo este libro tanto polo seu valor literario como cultural. A través da voz do protagonista, o lector é transportado á vida de Sinbad e á súa situación. Ademais, a historia é emocionante, pero o principal de todo é que me valeu para entender situacións que se dan no día a día en moitas familias. O Alzheimer é unha enfermidade que aparece nas persoas da terceira idade. É un tipo de demencia que causa problemas na memoria, no pensamento e no comportamento. Tamén valeume para apreciar máis cada momento cos meus avós e cos meus seres queridos. Este libro podelle gustar a calquera persoa, pero pola maneira que está escrita adoitase a recomendar a rapaces dos primeiros cursos da ESO. Boas tardes e benvidos ao noso especial da Festa da Patroa. Hoxe mergullarémonos nun dos eventos máis queridos e agardados cada curso no Colexio Nosa Señora de Lourdes na Estrada. Iso é, pero aqueles de vos que non coñezades, dicirvos que a Festa da Patroa é unha celebración anual que celebra o 11 de febreiro para honrar a nosa patroa, a Virxe de Lourdes, e a nosa comunidade escolar. Marca a metade do curso e é un momento singular e moi agardado por toda a comunidade educativa. A Festa da Patroa é unha tradición que se celebra aquí dende hai moitos anos. Este ano foi a 55 edición. Son 2 días nos que toda a escola se une para conmemorar e celebrar a nosa patroa.
Desde primeiras horas da mañá, os estudantes e profesores participan en diferentes actividades. O día comeza coa lectura do pregón a cargo do alumnado de cuarto da ESO. A continuación, no salón de actos, ten lugar o acto académico con entrega de premios das diversas modalidades e categorías, xadrez, ping-pong, debuxo e redacción. E logo un descanso para comprar nas tendas que montan os rapaces e rapazas do último curso, cuarto da ESO, o momento tan agradable das actuacións dos distintos cursos. A escola transformarase nunha festa chea de música, baile, teatro e moitas risas. Pero agora imos coñecer da man dos nosos colaboradores que opina o alumnado da ESO desta festa da patroa. Bos días, estamos ca directora do centro e imos coñecer a súa opinión sobre unha das celebracións máis senlleiras do centro. E que para ti a festa da patroa? A festa da patroa é un momento moi especial tanto para min, que eu vivín como alumna, como profe tamén, porque é un momento no que o alumnado fai unha festa para o propio alumnado. É o único momento do ano que no colexio temos unha celebración na que non interveñen as familias, organízase o alumnado a través de un montón de disciplinas diferentes cas que podemos festexar unha data tan especial como é o 11 de febreiro. Facemos concursos de redacción, de debuxo, torneos de xadrez, torneos de ping-pong, actuacións por cursos, teatro, cante, baile. É un momento no que podemos descubrir tamén pois determinadas habilidades do alumnado que de outro xeito sería moi difícil. Así que para nós pois é unha festa a que lle temos moitísimo cariño e que vemos que ao longo dos anos o alumnado a disfruta, a vive e a recorda pois pasado moito tempo. Así que nós, cando se aproxima a data da patroa, vemos que o alumnado, tanto as nenas como os nenos, están moi felices e iso para nós pois non hai maior alegría para o profesorado que ver os alumnos aprendendo deste xeito tan divertido. Así que, moi especial. Agora imos falar cunha alumna de terceiro, Iria. Que significa para ti a patroa? Pois para min a patroa significa a festa máis importante deste colexio e non só iso, senón un momento no que podemos disfrutar de estar todos xuntos ata o de primaria, ata ESO, infantil incluído, e o pasamos ben tanto ensaiando, tanto cando actuamos, cando facemos as redaccións e calquer concurso. Moitísimas gracias, Iria, pola túa aportación e devolvemos a conexión. Ao pechar este programa especial, queremos reflexionar sobre o verdadeiro significado desta festa para nós, como comunidade educativa. A festa da patroa non é só un día de diversión. É unha oportunidade para fortalecer lazos, compartir momentos especiais e recordar os valores que nos unen como escola. Alén diso, hai un componente educativo, convivenza, aprendizaxe, traballo en equipo, que a fan especialmente interesante. Con isto despedímonos. Agora xa coñecedes un dos nosos momentos máis especial do curso escolar. Que a patroa do noso centro, a Virxe de Lourdes, continúe a festexarse nesta escola e que todos os que formamos parte dela sigamos aplaudindo tantos momentos fermosos e entrañables.